E esta tarde e mañá temos festa para celebrar pois este Samaín, de algún xeito, en Ledoño, con a Asociación O Lagarto, que preside Luís Rumbo, a quen imos saudar. Presidente, que tal? Moi bons días. Hola, buenos días. Antes que nada, gracias por atender a nosa chamada, porque cando se está a organizar, cando está todo preparado, sobre todo as primeiras horas antes da festa, o mellor é cando máis traballo teñen vostedes, ou non? Ou xa está todo preparado? Sí. No, estamos ainda preparando. Non me diga, o sea que... Ainda estamos preparando todo, que estamos adornando o campo da festa, e de momento ainda estamos traballando neso. Teñen aí preparada unha boa, non? Sí. Pois queremos preparala. Bueno, claro. Outra cousa é que despois como funcione, pero claro, normalmente aí en Ledoño a xente responde ben, non? Sí, os Samaín, sí, como claro. Fomos dos primeiros que fixemos o Samaín aquí por Collaredo. Levamos moitos anos facendo e, claro, a xente está respondendo bastante ben. E, claro, mas estamos facendo un pouquiño grande demais. Bueno, a festa nunca está demais, non? Nunca é grande demais, dirán os que van. Xa, pero bueno, temos cousas, novedades, cada ano, e imos facendo pouco a pouco as cousas. E o certo é que a festa está chamando moito a atención por moitas razóns e, como decía Luís, pois hai moitos anos. Como canto tempo leva Luís preparando esta festa de Samaín? Esta festa de Samaín estamos desde que foi a pandemia, máis ou menos desde o 2020-19. Pero organizando festas en Ledoño leva moitísimos anos, eh? E organizando as festas levo 32 anos. Bueno, de aí hai experiencia, non? Hombre, algunha aina. Digo eu. E a resposta do público sempre boa, Luís? Sí, bastante ben. Este ano, bueno, tivemos no Bran, que tivemos bastante frouxos, pero bueno, pensamos recuperar un pouco ahora nesta, a ver se o tempo non se bota unha manciña, que penso que sí, que non nos vai chover moito. Pero bueno, a ver, malo será que non haixa novedade, que non haixa xente. En todo caso, ahora aí teñen unha zona na que se chove tampouco pasa nada, non? No, temos todo coberto, todo tapado, pero ben, todo moi ben. Bueno, pues vamos a preguntar ao presidente da Asociación O Lagarto que nos diga un pouquiño que é o que máis destaca el das festas de hoxe de mañá. Por exemplo, a festa de hoxe realmente o que máis destacamos, claro, é agora ás 8 da tarde que temos o rollo da pulpada. Empezamos con pulpo, a partir das 7:30, 8, empezamos coa pulpada, despois actúan o grupo tradicional daqui de Altamira, os larpeos de Altamira, e a noite xa empezamos coa verbena sobre as 10 da noite, máis ou menos 9:30, 10, a verbena co grupo Fusión. Despois teremos tamén feus artificiales sobre as 12 da noite, e sobre as 12 por aí tamén empezará a discoteca Impacto, co DJ Nian Boy, e ás 12 tamén empezaremos ca queimada, temos queimada ás 12 da noite, e despois ao final das festas acabaremos cunha sopa de cabalo cansado, que hai moita xente que non sabe o que é, pero bueno. Bueno, Luís, eu son un dos que non o sabe. Explíquenos un poquinho, non sei se dicir a receta, pero polo menos de que van as sopas de cabalo cansado, a ver. A sopa de cabalo cansado vai viño tinto quente con pan. Que rico, non? Sí, vai todo eso, quéntase todo, e métese con un pan, máis ben pan receso, que ten que ser, claro, para que ablande xa cas sopas, non pan de 40 días, pero bueno, pan de ayer, por exemplo, ese pan fai a sopa toda, e iso despois, por aí ás 3:30 da mañá, empeza a repartir a xente gratuitamente. Eso, esas horas senta moi ben, non? Claro, esa hora senta ben, porque tes o corpo un pouco frío e máis un pouco a sopa desa, sempre entre máis en calor. Pero para eso hai que quedarse ata o final, non? Hombre, iso hai que estar hasta as 3 da mañá. Bueno, e normalmente para esa tradición normalmente se queda moita xente, a esas horas hai xente ali, non? É a primeira vez que o facemos, o da sopa é a novedade este ano. Ah, bueno, o sea que... Fixemos a queimada, este ano é o tema da sopa, é novedade. Pois eu pensei que era tradición, fíxese vostede. No. Bueno, pois a ver se hai... Supoño que sí, non? A ver, penso que sí. E no domingo temos un vermú na máis, ou o sábado. O sábado temos unha xón vermú,
para acabar a festa fuerte. Bueno, está bastante ben, unhas festas completiñas, non? Sí. Bueno, e por que un está tantos anos facendo festas, Luís? Que lle move a unha comisión como a que preside vostede, unha asociación, para facer festas para os demais? Porque ao final o que fai as festas é o que menos as disfruta, non? Iso é verdad, sí. Bueno, levo moitos anos, non hai xente nova que a queira coller. Estamos eu máis outro señor daqui que me botou unha man, ten 75 anos, e está me botando unha man. É máis un veciño de Meicende, que é o que me estaba xogando a tal hora aquí. E non hai así que encolla o relevo a xente nova? De momento non hai nada. Hai que esperar, a ver. Vai haber que, aí non sei, a facer unha campaña para ver si alguén colle o testigo, porque sería unha pena, son moitos anos, decía Luís Rumbo, facendo as festas, e as festas de Ledoño pois teñen esa boa acollida sempre, que se perda eso porque non haxa relevo, sería unha pena. Por ahora Luís está aí, vai seguir, ou chega un momento en que un se cansa, Luís? No, de momento vou seguir aínda. De momento vou seguir. Pero hai que ir buscando aí un relevo, eh? Sí. Bueno, é verdad. Que lle decimos á xente para que vaya hoxe e mañá ás festas en Ledoño? Que non hai problema ningún, que hai aparcamento, non ten problema ningún para aparcar, que hai 2 leiras para aparcar, unha aquí frente ao campo da festa e outra un poquinho máis abaixo. É un aparcamento gratuito. Bueno, pois a pasalo ben en Ledoño con estas festas que comezan hoxe e mañá con esa sesión vermú a celebrar o Samaín, como ben saben facelo en Ledoño con Luís Rumbo á cabeza, Asociación O Lagarto. Luís, moitísimas grazas, moito éxito con as festas de hoxe e mañá. Vale, gracias.